Os músculos. O sistema máis importante do corpo humano e case a metade do seu peso. 500 músculos para accionar o esqueleto e permitirnos os movementos. Todos os movementos que lle ordena o sistema nervioso. Orde do sistema nervioso central contraer o músculo deltoide para erguer o brazo. ¡Viva! Transmitan a información ás fibras musculares. Rapidiño, neurotransmisores. E logo non ves que é o meu? Oh? E a corrente nerviosa irá ata as masas musculares implicadas. Arriba! Arriba! Orde do sistema nervioso central descontraer o músculo deltoide para baixar o brazo. Ola, xefe, tome. É para vostede. Contrae o músculo para erguer o brazo. Sí, pero como sabe vostede todo iso? O oficio, meu pequeno, o oficio. O oficio, disque. É certo, sempre facemos a mesma cousa. Arriba! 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 Mira. Hola, amigos, que tal? Ben? Alto, alto! Xa poden descargar. De acordo. Aí va! Veña! Oxíxeno para as células dos músculos, amigos. Os músculos, cando están en movimento, consomen moito oxíxeno. Por iso estamos tan cansos. E logo hai moitos músculos, mestre. Pois sí, e non son só os que fan o movimento, hai moitos outros. O estómago, o intestino, o fígado, onde fomos non hai moito, sen esquecer o máis importante, o corazón. Si, todos eses tamén son músculos. Ei, señor, señor. Fixadevos mesmo o vaso polo que circulamos, tamén é un músculo. Veña, por favor, apalpa aquí. Ai, apalpalo que? Mire que bíceps, señor, mire que bíceps, mire que músculos. Toma, fai un pouco de gimnasia con iso, verás como che saen músculos. Pois claro. Por aquí esas burbullas fai nos falta oxígeno para as fábricas de enerxía. Un azucre, 6 burbullas de oxíxeno, así debe bastar. 685 kilocalorías de enerxía para os músculos. Ah, con iso abonda. O esforzo é continuado, pero moderado. Ei, volve, gordecho, volve agora mesmo. Aínda te van a atropelar, volve. Gordecho! Hai nada 70 pulsacións, agora 119, non 120 por minuto. Que está pasando? Pois parece que estamos correndo aló arriba. Mire. 180, 190, 200, 210, pero... Coidado! Achegámonos aos límites fisiolóxicos. Hai risco de esgotamento. Dentro dun instante os músculos non estarán dabondo alimentados. Transmitan.
E xa está, xa se acabou. O que? Mensaxe urxente. Mensaxe urxente para os centros de mando. Oi, fainos falta azucre. Ademais, non hai oxigenación suficiente a nivel dos músculos. Toma, e vai correndo. Fainos falta abastecemento urxente. Mire, xefe, o corazón vai polo menos a 200 por minuto. Os músculos están cansos, parece que... Mensaxe proveniente das pernas. Falta de azucre, falta de oxígeno, ameaza de esgotamento. A ver, amigos, transmitidelle ao sistema simpático que acelere un pouco a respiración e ao fígado que envíe reservas de azucre. Se é necesario que utilice tamén as reservas de graxa. E xa está. Veña, non hai que alterarse tanto. Un organismo novo ten reservas incribles. Veña. Orde a todos los músculos intercostais de acelerar la respiración. Repito, todos los músculos intercostais deben acelerar la respiración. Orde a todos los músculos intercostais. Que insensatez! Hai que acelerar o ritmo cardíaco porque tamén ten falta de oxígeno. Que lles pasa aló enriba? Que? Escoite o que está pasando, non o é? Agora mire! Non hai máis azucre, e se non o hai, eu non o podo fabricar. Pois a min solicítame oxígeno e eu levo oxígeno. Pero se os outros non fan o seu traballo, pois claro, isto é un desastre. Ou non? Que non hai azucre! Vasme aprender ti o meu oficio. Onde vas ti con iso, Neste caso, por que non vas con el buscalo por aí? Seguro que o encontras como é tan listo. Eu son un especialista do oxígeno, señor. Ai, sí, e logo que pensas que son eu? A ver, neniños, parade de pelexar. É certo que ás veces as reservas de azucre poden esgotarse. Pero a ver, se non hai azucre que queimar, como fago eu para producir a enerxía? Iso é o que piden seguido, enerxía. Pero non vos preocupedes. Cando xa non queda azucre, queimamos graxa, que en xeral non adoita faltar. Veña, xa mandamos que vos traian graxa. Xusto, aquí os únicos que traballamos somos nós. É certo, todos os movementos do corpo facémolos nós. Ben sexa o corazón, a respiración, sempre o músculo. Mira ben o que che digo, cando arriba dormen, nós seguimos traballando. Non é xusto. Arriba. Ademais, non hai carburante, o azucre. É certo, esta vez xa me enchín, sen nada que levar á boca. É un paro. Pois xa verás como dan atopado algo para facernos traballar igual. Vaya, outra glándula sudorípara máis que se baleira. O organismo logo vai quedar sen auga. Debe de ter moita calor. Mira para o corpúsculo de Rufini. E logo, Rufini, vai calor. Cando os músculos traballan, os que as pagamos somos nós, non hai xustiza. Movilización das graxas de reserva, urxente. Movilización das graxas de reserva, urxente. Movilización das graxas de reserva. Hai unhas boas reservas, parece. Non estamos fracos. Alto! Cambiaron as ordes. Necesitan vos en baixo, dade media volta. Pero nin sequera chegamos á nosa casa. Sinto, hai unha urxencia. O traballo muscular non ten azucre. Media volta. Por que nos toca a nós e non a outros? Despois de todo, nós non somos azúcres. Veña, media volta. Rapidiño.
150 calorías embarcadas. Aínda hai que encontrar 2.400. Veña, a traballar. Penso que así debería valer. Traed o fío para cortar a manteiga. Moi ben, así perfecto. Con iso debería dar 2.500. Que cóxicas me fan estes? Pois eu descanso, non teño gana de viaxar. Pois a min gústame ver mundo circular, ver as fábricas de enerxía. É divertido. Eu vou pa niño, non teño gana de correr. Ai, amigos, vai a ritmo levamos. Isto non é para os meus anos. Ai, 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 ai. Por aquí xa non falta moito. Dirección músculos da perna. Ei! Ei, os da aí diante, as plaquetas, vide por aquí. Un pouco de calma. O voso traballo é fluidificar a circulación. Aí diante hai graxas que circulan mal. Veña, a traballar, é rapidiño. Vale, vale, non se altere, xa imos, veña. Vamos, pequenas. A saída é por aquí, xa chegastes. Moi ben, xa podemos volver facer enerxía. Ai, mira que che dá por facer parvadas. Ti non ves, meu pobre gordecho, os perigos que corres fora, Estás descansando? Sí, faltame un pouco o alento, pero é por culpa de gordecho. Faz demasiado exercicio. A quen non vexo en forma é a ti. Cuidado, comes moito pan, amigo, cuidado. O que tiñas que facer era exercicio en vez de quedar aí sentado engulindo desa maneira, home. O deporte é moi duro. Non tanto. E canto máis faz, menos te cansas. Como é iso? Adéstrate comigo, xa o verás. Ai, ves ese tipo grande que temos diante? Pois estás de acordo, gastámoslle unha broma. Veña. Tome, caeronlle as burbullas de oxígeno. Tomade, estas burbullas son todas vosas, recolledeas. Pero, señor, eu... Veña, que as recollades vos digo. Un pouco de exercicio sí que fai ben, mesmo á miña idade. Sí, fai ben, así faise músculo, non é, xefe? Claro que sí. A que senta ben, Ai, sí, tes razón. Un pouco de exercicio é o mellor. De veras, mira pra aí, póñense a correr. Oiches, nós tranquilos, hai que aproveitar. Sí, tes razón, hai que aproveitar. Atende, mira o que vou facer. Por que fixestes iso? Por que? Facer que? Ti fixeches algunha cousa? Vou vos partir a cara. Deixa. Pense que non están á altura. Fíxate que se nota que non son deportistas. Que non somos deportistas, somos tan fortes como vos, querédelo ver. Ai, sí, a que deporte propoñedes? Correr, loita. E ti?
Voleibol? Atletismo? Veña, que? Tenis, baloncesto? Sí, baloncesto, sí. Vale, está ben, daquela quedamos na pista, pero sen cambadelas esta vez, Prometido. Xuro, baloncesto. Ti sabes como se xoga. Bo, non te preocupes, non ten moita ciencia. Ademais, nós temos máis dun truco na manga, ou non? Ai, sí, iso seguro. Ben, penso que podemos comezar. Claro que podemos. Sí, claro que podemos, cando que irades. Vai! Orde para os músculos ciliares, axusten o ollo á imaxe que se ve. Para os músculos dereitos interno e externo, xirar o ollo 7 graus á dereita. Oxecto redondo que se eleva desde o chan, urxente, transmita en preinterpretación. Personaxe que se despraza rapidamente no límite da visión á esquerda, transmitan. Orde para os músculos esplenios da cabeza, mover a cabeza cara arriba. Luminosidade demasiado forte no campo de visión novo, solicitar contracción do iris. Xa vos dixen 100 veces que non se pode xogar á pelota na autovía do Axón. Nós, os mensaxeiros, somos impulsos nerviosos e sempre andamos con presa. Sempre teñen 1000 informacións urxentes que transmitir. Pois eu, cando sexa grande, vou ser mensaxeiro. Si, vou ser un gran mensaxeiro. Aquí o posto de proxección motriz do córtex cerebral. Adiante. Fale máis forte, non oio nada. Mira que traidor. Sí que o é, sí. Acaba de poñerlle a cambadela. Iso é, demostramos que valedes. Vos volvestes vos todos tolos, que é todo isto? E as mensaxes? Que pasa coas mensaxes que non chegan? É pola vosa culpa, fixádevos, pero se falta toda a coordinación. Veña rápido, a traballar. Mensaxe para o músculo longo, contracción. Mensaxe para os ollos á esquerda. Mensaxe proveniente do centro de equilibrio do oído. Acabamos de caer. Mensaxe do músculo glúteo esquerdo. Sentimos unha compresión brusca. Mensaxe dos centros da dor que provén do músculo glúteo esquerdo. Veña, distribuíde todo iso rapidamente. Este accidente é culpa vosa, É necesaria a coordinación entre todo o que vemos e o que oímos. Tranquilo, meu pequeno, non pasa nada. Todo irá ben, xa verás. Transmitan ao brazo dereito contracción do vasto externo e do tríceps, forza 7, contracción do deltoide, forza 3. Para termar ben do balón, contracción do braquial exterior, do supinador longo e do pronador redondo. Iso é, así é, lixeiro. Lixeiro, forza 2. A perna dereita agora, aí, o sartorio, o vasto externo, o dereito anterior, forza 5. O papo da perna, o xemelgo externo máis forte, forza 7. Sí, iso é. Ai, o baloncesto, cando eu era novo. Eu tamén argallaba co balón. Deltoides e peitorais, aí, amodiño. Forza 2 para empezar. Contracción forte do tríceps e do vasto externo, forza 8 como mínimo. Iso é. E agora descontracción total. Moi ben, bravo. E nós non temos dereito a divertirnos, non? Pero el sí, pois sí, é o privilexio de ser xefe. Bravo, moi ben. Veña, vai outra, seguimos. 3-0.
17-0. Que boa forma, Sí, de veras que sí, e non notamos fatiga. Que prazer, que ben nos sentimos. 43-0. Ai. Oiches, que che parece, si... A ver, xogamos. Isto xa Pensades que perdemos? Como dói? É un. 43-1. Ai, que dor. Non. A ver, unhas semaniñas de inmovilización, pero non é nada grave. Agora voute deixar. Eu tamén teño que marchar, amigo, pero conta comigo. Volvo en canto teña un momentiño, vale? Vale, e non esquezas traer bombóns. Que ricos. E non che parece que deberías comer menos? E logo, segundo ti, que podo facer? Non che sei, pero eu de ti intentaría estudar. Ou é que iso non che parece importante? Queres que che traia os libros? Baste poñer redondo, amigo, ten cuidado. Síntome pesado. Non o entendo, estaba tan ben antes. A min pásame o mesmo, móvome mal. Que queres que che diga? Pero non paga a pena, entendino perfectamente. Mira, aí está a culpable, é a graxa. E que queren que faga con toda esta graxa se me solicitan a entrega de moi pouca enerxía? Que non lo digan, non? Veña, media volta, volvan pros almacéns. Xa os chamaremos cando nos fagan falta. Non sabes conducir? Que non sei conducir, o que non sabe conducir és ti. Por que freaches así? Non, fuches ti que aceleraches, non amoles. Volvan os seus vehículos, xa temos problemas dabondo sen vostedes, veña. Paren! Non máis graxas, paren todo! Así van destruir a célula. Oh, estamos enterrados en graxa. O noso cuartel xeral vai se desintegrar. Ímonos converter nunha célula adiposa. Non, músculo. Xelatina sí, non te decatas. A un oso frágil non se lle pode poñer unha carga como esa. É como botar ao lombo algo que pesase 20 kilos. Sen contar que o corazón e os pulmóns se fatigan para irrigar todo ese peso morto. Non quero volver ver isto por aquí, entendido? Hai que facer réxime, cousas grelladas, verduras crúas e exercicio. Acabou a vagancia, un pouco de ánimo, de vontade, e xa verás como se amaña. Voici la vie, la belle vie qui s'écoule sereine. Relevons le défi d'en faire rime à la joie. La vie.